Desde que se produciu o atentado do 7 de xullo de 2023, agraváronse os crimes contra o pobo palestino, chegando ata o xenocidio actual. Os organismos internacionais ignoran esta situación e deixan liberdade total a este estado terrorista. Ata o momento foron asasinadas máis de 65.000 persoas na Palestina e centos de persoas no Líbano e en Siria. Ante o colaboracionismo dos nosos gobernos, debemos comezar a facer boicote a todas as empresas que teñan relación con Israel. Para isto, tráiovos unha serie de tutoriais nas que vos explicarei como parar este xenocidio a través do que consumimos. Boas, atópome na Coruña e hoxe vou facer a segunda parte da guía de boicote a Israel. Xa no anterior capítulo faleivos dos supermercados que colaboran co xenocidio. Vamos pasar aos produtos das principais marcas. Vamos comezar polos grandes grupos, que son o que venden a maioría das cousas. Para falar das marcas, iremos das máis grandes ás máis pequenas, comezando por Nestlé, a maior empresa de bens de consumo do mundo, producindo produtos tan diversos como cereais, alimentos para animais, bebidas ou alimentos infantís. Pode considerarse unha das empresas máis criminais que xamais existiu, pois a súa historia está chea de controversias. Ademais de ser o principal investidor da empresa de alimentos israelense, o SEM, fixo campañas de marketing agresivo dos seus alimentos infantís durante os anos 70 en múltiples países en vías de desenvolvimento. O seu xeito de actuar era que os empregados da empresa se vestiran de enfermeiros para despois convencer as nais de que o leite de fórmula era máis saudável que o materno. Isto provocou enfermidades e mortes en moitos bebés, pois non contaban con auga potábel para preparar o leite de fórmula. Isto é só un exemplo, deixovos aí abaixo un artigo da Wikipedia no que aparecen moitos máis crimes desta empresa. Polo tema palestino clasificaremos a Nestlé como nivel vermello de boicote, mais tendo en conta outras cousas poderíamos clasificalo como nivel preto e moi preto. Pasamos á segunda maior empresa, PepsiCo, empresa estadounidense que ademais de fabricar Pepsi, tamén produce patacas fritidas, sopas, cereais e outras bebidas. Por ser propietaria de SodaStream e a metade de Sabra, dúas empresas israelense, clasificarémola como nivel vermello de boicote. Continuamos con Unilever, unha empresa británica que vende xeados, produtos de hixiene persoal, produtos de limpeza, bebidas e salsas entre outros produtos. Podemos clasificala como de nivel vermello de boicote porque ademais de investir millóns en territorios palestinos ocupados, vendeu os direitos de venta de Ben & Jerry's a unha empresa israelense, despois de que os donos desa marca se negaran a seguir vendendo no estado criminal. Aquí tedes unha foto de Avi Singer, que é o dono desa empresa israelense, xa vedes que é un patriota. Seguimos con Coca-Cola Company, que ademais da famosa Coca-Cola vende moitas outras bebidas. Podemos clasificala como de nivel vermello de boicote por ser propietaria de adegas e fábricas en territorios palestinos e sirios ocupados por Israel. Por último, sinalarei a Procter & Gamble, unha empresa estadounidense centrada en produtos de limpeza e de aseo persoal. Podemos clasificala como de nivel preto de boicote, xa que, ademais de investir $2 millóns no seu centro en Tel Aviv, regalou deterxente de unha das súas marcas ao exército israelense. E ata aquí o vídeo. Quedan moitísimas empresas das que falar, deixádeme saber se vos están gustando estes vídeos e obrigado por ver.